Mañá dun día calquer, dun mes tamén calquer, e dun ano, por suposto, calquer. Un Virxilio é un home calquer, dunha aldea concreta, de China Morcego. O Virxilio foi o cativo máis listo da rúa. Tanto era así que sus pais recrearon con ele durante anos para meterlo no seminario. Soñaba un pouco o Virxilio, dando a homilía polo día de Santa Regina, a patrona. Pero a o Virxilio gustaban-lle moitas motas, e non houbo que lle fundar a sotana. Con 16 anos emigrou a Cuba, onde montou un próspero negocio de pan. Bueno, ali chamabanlle frijoles. Fíxose rico e retornou, como moitos outros, a súa tía. Pero corría malos tempos por Galicia. Ela empeñou toda a súa fortuna nunha empresa de autobuses, Subequete máis. Perdeu todo o que tiña, menos a súa mãe, a Amarela, coa que tanto e tanto viviu. A Amarela era o máis parecido ao amor. Nada máis despertar e darlle un pouco de erva seca e farina de centeno. Ela, a cambio, dáballe unha xarra de leite fresco. Pola tarde, ían facer ao prado das Conteirinas. E xa a tiña leaba unha carón da lareira. Ela, uns poucos nabos, e unha punta de carne de nariz. Ela, e a súa nai, pero en paz estea, son as únicas as que lle permiteron chamalo unha. Coa Amarela, falaba, e ría. A Amarela escoitaba e dáballe consejo.
E velaí ustedes, agardando polo tren que os vai levar á Feira das Cruzes, na que será, probablemente, a súa última aventura xuntos. Aquí estamos, Marela. Hai que ver. Santiago Villa de Cruces. Para un adulto, 12 pesetas. Para animal de grandes dimensiones, 16 pesetas. Anda, truco. Sei que vales ti máis que a min. É por gorda, Cumer, non polo que vale. Claro que vales, Marela. Claro que vales. Xa te expliquei. Ti eres o que máis quero no mundo. Pero o fantasma este do tributo non atende a sentimentalismos. E como non pague mañán, acabo vivindo contigo na corte. Xa, se eu enténdete. O caso que me dá pena que un home tan listo como ti vai sobrados a primeira de cambio. E que queres que faga? Xa vendín todo canto tiña. E dichosos 600 foi a miña ruína. Ainda non entendo como poden caber nel 7 tipos mas a cacharrada toda. Ti se queres lista como un allo. Mágoa que non penses nada para seguir nos desta. E logo, pídete axuda. Non faz nada máis que lamentarte e choriquear polas esquinas. Ai, que son un desgraciadiño. Ai, que perdín a liña. Ai, que teño que vender todo canto teño. Ai, que non importa unha vez a miña vaca. Bo, non fagas isto máis duro, Mariliña. Seguro que atopas unha familia que che dé todo canto precises. Eu non teño nin para estrar a corte. Ben sabes que eu nunca puxen pegas. Sempre souben adaptarme aos tempos. Tanto os de comer peixe importado de Alemania como os de facer o como erva. Cando que fago a tomar aire. Porque o que se di alimentarse... E que queres que faga? Dime, son un can. Para que queres un can tendo unha vaca lista e que non ladra? Bo, non che teño ganas de lerla. Cumer, ben sabes que o último que se pode facer é perder o bom humor. A ver, para que queres iso que tens debaixo da boina? Cásate de presumir que eres o máis espabilado dos nenos da aldea. Bla, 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 bla. É todo queda niso. Mira ao teu redor. Non se che vai ninguna idea á cabeza. Non, só vexo xente aquí e lá. E que carajo queres que vexa? Pois a mí ocórreseme unha morea de ideas para facernos gañar unhas pesetas. Son todo orellas. Como os burros. Só tens que fixarte en cousas que a xente pode necesitar e que ninguén lles oferta. Ah, por exemplo? Aquí a xente pasa moito tempo sen saber que facer, non é? Certo. E a nos ainda nos queda unha hora e media. Pois hai que darlle algo no que matar o tempo. E aí entramos nós. Negocios que funcionan son os innovadores, que beben directamente da fonte do inxerio. Sí, como de montar unha empresa de autobuses. Lembroche que foi idea túa. E aquí estamos, un peso. A xestión xa non é cousa miña. E demais, non estamos agora para desenterrarnos reproches. Céntrate. Mira para aquel do banco. Que podería estar facendo que non fose bañar a cabeza? Por falar con a vaca, por exemplo. Algo menos interesante. Iache decir agora mesmo. Quitache mo da boca. Xa. Directamente da boca. Ese é o teu problema. Que a parte da anatomía que máis uses é a boca. Se vos o cerebro non estaríamos hoxe aquí. Mira, Mareliña, déxate de vacilar que en vez de venderte vou te regalar. Falou co bonxo, ias ver como che ian pasar as gañas. Como che ia quedar o xugo. Ali podrías darlle vacacións de cerebro, que non che ia facer falta. Non hai que pos así, ou? Ti tamén non sabes tomar unha broma. A ver, logo, queres que me poña a vender xornais, non é? Afirmativo. Quedémonos con 5 exemplares a lana rotativa a ver como vai o cholo. Ainda que só sexa para dormir con conciencia tranquila. Arreando! Ai, a cara de que gote, pai. Que non lle guste, que me ve pouca cousa. Bo, non digas parvadas, claro que lle gustas. O que pasa é que el é así, reservado, e non quere que lle ande por aí con extraños. Extraño, pero ti que dis,
sexa preciosa. Casamos se queres. Digo yo ao cura que vou ter municións mañá mesmo. Ai, serás descarado? Xa o vi, meu pai, que eres un embaucador e moi botado para adiante. Ten que ser con voz alta e firme. Observa. Prensa! Prensa! As noticias do día! As noticias máis frescas. A ver, proba ti. Prensa! Prensa! Pero pon voz normal, non. Tira de bravos que pareces unha galiña choca. Prensa! Así xa está mellor. Xa estás preparado para triunfar. Prensa! Prensa de hoxe! Prensa! Prensa de hoxe! Prensa! Prensa! Desculpe, señora. Quero chegar para enterarse do que pasa no mundo. Ui, meu fillo, eu esa letra de imprenta non xa entendo. Se ler a duras penas. Non lle fun moita escola, sabe? Pero léame, sonche moi bons para envolver os lobos. Aquí ten, son 3 pesetas. Que teña bo día. Marela, eu esto non lle ves futuro. Homer, quer pensar que chegar e bica lo santo. Que pouco espírito de sacrificio. Mira quen vai falar do sacrificio. A que se tira o día estomballada e dándolle a goma de mascar. Estou completando o meu proceso digestivo. Anda, dalle outro cacho. Non me dices ningún. Si a unha señora que non sabía ler, pero dinlle pena e collemos para envolver os ovos. Ese sí que é boa. A cultura de ter máis hasta que non me cachen os ovos. Agora vañemos de tren de asunto. A ver se teñen máis curiosidade informativa. A ver se me deixa botar unha tercerilla. Prensa! Prensa de hoxe! Prensa! Esto me parece de lo más ordinario, José María. ¡Entren! ¡Por Dios! ¡Ah! ¿Y esa vaca? ¿Qué hace ahí? Se enteraron mis amigas de Ípica. Viajar con una vaca. Es que no me lo puedo creer. Fíjate, José María. Pues es lo que hay, Sonso, no llegamos a fin de mes. ¡No! Pilaritica, ¿tú no ves que hoy estoy sentado cualquiera? Cualquier pobre sucio. A mí que era más así de que todos somos igual. Siempre los zapatos me La maestra es una roja. Ya te lo tengo dicho y redicho. Tengo una idea. Caballero, 3, por favor. Aquí ten, son 9 pesetas. 9. Sí, 9. Aquí ler, o que se di ler, non debe de estar moi de moda. Esto vai me poñer máis triste do que estaba. Marela! Yo! Es pesado como unha mosca. A diferencia é que ti non te pode espantar por rabo. Digo que isto non me ven ben. Estou desmoralizado. A xente non lé. Non me dices ningún. Sí, 3, que foron a capar o cu de 3 señoritingos. E ti que te importa o uso que lle den? Ti vendes e listo. Es un mental. Pois sí, pareceme desesperante o analfabetismo e a falta de inquietude da xente. Vaites. Renuncias. E que esperabas logo? Neste país non se pode dicir en alto o que un pensa. Hai
Ximeña. E o Francisco. O que te ven ben que a xente nin saiba, nin pregunte. E ben mirado, ten razón. Esto é unha chea de historias contadas a media. E mentiras. Sabes que che digo? Que os que vendían acabaron no sitio que se merecían. Homer! Teño outro plan. Este sí que vai ser un exitazo. Centrémonos no tema estrela da especie humana. Os cartos. Non, A política. non, Que? non, máis profundo. O amor, Pánfilo. Bo, ti ben sabes que o amor non creo. O amor alimenta o corazón dos pardos. Eu non caí nin caerei nesa trampa. Non culpes para arriba, que nunca un está libre. Conteche alguna vez o conto da Regina, a neta dos Presibes? Non. Pois o caso é que, cando era nova, chamou un veciño de máis nome Macario, porque tiña un narizón que te podía cheirar a 5 metros. Ala, xa será menos. Bueno, pois o caso é que o sonario non sabia dixo o mesmo que te acabo de dicir a ti. Non culpes para arriba, que ainda pode ser o teu home. Xa te imaginas como acabou a historia? Si, imagino. Pois conto chuval. Casaron os dous e agora son a familia Macario. Ele é Macario, ela é de Macario e os seus fillos son os de Macario. Es ben ruín. Tes medo de que me poñan de mal nome Macario? Bueno, dito queda, ti ben me entendiches. A ver, logo, cal é ese planazo teu que nos vai facer millonarios? Ves aqueles dos pimpi están aquí no merecidos? Vexo. Pois ti vas de vender flores. Flores? Si, xestas. Encantan as xestas. Si, a ti o que che guste papalas. O detalle romántico acabaríache no terceiro estómago. Pois iso, encantanme. Queres que as venda ou que as vai a buscar? Despois non despiste. Eu sei priorizar. E agora a miña máxima prioridade é que non me vendas. Bueno, por intentalo que non quede. Ai, mentira. Que guapa. Son a máis guapa de todas as mozas que coñeces. Quitando as que botan polo televisor. Pensas que sí? Ti non pensas. Ti que vas pensar? O que és? É un mazaroco. Non te ofendas. Ti, do mundo real das mozas, eres a máis guapa, con diferenza. Anda, tonta, arrímate a mí. Eu son o máis guapo. E logo, esa risa a santo di que ven. Non é a túa maior virtude, Hipólito. Non te ofendas, meu ben. Pensei que me preguntabas así en xeral. Non é o mesmo, nin parecido. Ti riste de mí. Non, eu ríome contigo. És máis simpático, moito me gustas cando te faço ofendido. Sabes que? Xa me pasaron as ganas de ir contigo a ningún lado. Que te levo cacique, que eres que é guapo. Xa vales co dichoso tema. Só botei con el un baile, e a culpa foi túa que lle deixaches. Ben sabes que no permite, se te negas, buscas un bo problema. Pero logo ben que lle deixaste a palabra parrafear os xoves. Calquera se fía de ti. Daquela, aínda non eras o meu mozo entrego, así que non cometín ningún delito. Vai, que parece que van marchar. Bos días, parejita. Quero unhas xestas para a rapaza máis guapa da estación. Sí. Canto é? Son 2 pesetas. Toma, bonita, vou aproveitar. Xúroche que eu non fixen nada. O que che dicía, o amor, pan para hoxe e fame para mañá. E ti, Tentino, que ainda vas empachar? Perdona que o mal que me fan, polo ben que me saben.
baixón. Imos por aí non escape. Contento algunha vez que o meu primeiro oficio foi de limpa-botas? Chegar a Cuba. Sí, sóname. Sei todas as túas andanzas. Incluso as que só ocurriron no teu pastillo. Bos días, respetados señores. Se ten a ben de deixarme os seus zapatos nas miñas mans, vai nos ver eles guiar, vai poder recoger pelo rollo mirando para eles. Sente, póñase cómodo, verá como non se arrepide. Temos uns cepilhados espectaculares, uns produtos dele mejorcitos. Non hai limpa-botas na redonda que os tusa. Oh, non, rapaz! Dai, rapaz, que a señora non ten todavía. Perdoe, vostede, madame, que non máis me quieran, estou milagro. Está. Moitas grazas, xoven. Canto lle debo? Son 2 pesetas e a voluntad, como vostede prefira. A voluntad vai ser por rapaz. Toma, 10 pesetas, para mercar un pucho novo. Que teña un bo día. Nada, señora. Palmira é unha muller desas que non lle perde o pulso a vida. Con 29 anos enviudou, e de noite a mañá deuse a fronte dunha importante fábrica de queixo e con 2 catinos os que sacar a vida. A pesar de que se topou un mundo no que quen mandaban eran os homens, os tíos, unha muller viúva e empresaria sobreviviu. E non só iso, fíxose cunha grande fortuna. Con todo, Palmira síntese a muller máis desgraciada do mundo. O único que a mantén con apego á vida son os fillos, Emanuela e Solina. Eles son, como quen di, os seus pais adoptivos. Traballan na súa casa desde que Palmira ten uso de razón, e quen como unha filla. Aquí estamos, Palmira. Ainda parece que foi onte tan sonaba un mozo San Martín. É leite. É lei de vida, Manolo. É lei de vida. Por moita pena que nos dea, algún día os paxeriños ten que sair do niño e probar a voar. Quen o verá? Todo traxeado, co guapo que ele é. Señora Palmira, moi buenos días tengo a usted. Que alegría que fala de novo. Como le vai? Bueno, vaya pregunta, que contesta sola. Unha muller lista e resuelta con Palmira da vida, que demais que sonríe. Bos días, señora Palmira. Fala ben, rapaz. Buenos días, señora Palmira. Usted sempre tan distinguida e elegante. Onde va? Dígame da aldea. Quere que lle leve a maleta? Non, gracias, señor Camanzo. Xa nos apañamos nós. Non se moleste. Pero se non é molestia, todo ao contrario. Cóllele a maleta, cosito. Bueno, se che o cumplimos. Que me quere pedir desta vez? Pero Palmira, non se ofenda. Non máis un poquinho por separado. Ainda que, agora que lo pregunta, estaba yo pensando se tendría algún puesto para mí aquí presente, en su próspera fábrica. De lo que sea. El niño está despabilado como el
facer. Bueno, pois eu non prefiro máis. Ala, digo mentira. Vedes o que vos digo sempre. A xente só me quere polos cartos, non polo que son. Non, Palmira, non. Non deixes que este mequetrefe te amargue, que un fillo non casa todos os días. Ben o sei, Solina, ben o sei. É que últimamente non me sai da cabeza esta idea. Vexo-me a min mesma como un carro de mel que trae as abellas. Xa se sabe que os cartos e os vos amigos nunca foron vos compañeiros. Ás veces soño esperta e imagino como sería a miña vida sen cartos. Ter o xusto para vivir dignamente. A ver cantos destes que fanforronean moitos ser meus amigos quedarían comigo se tivese unha man diante e outra detrás. Non, Palmira, non. Todo o que ti tes, gañaste por tua esforzo. Non lle des nada a ninguén. E se cambiamos os papéis, Isolina? Como dis? Eu vístome coa tua roupa e ti coa miña. Non che gustaría ver como todos se desfán unha tensión cara a ti? Bueno, pode que che sexa ben gracioso, pero, dona Palmira, vostede vestía unha calquera? Unha calquera de vostede, Isolina, da mellor persoa que coñezo, dunha persoa feliz e querida. Diremos que son a irmá de Manolo. Veña, imos, que ainda non dá tempo antes de que chegue o tren. Manolo, tréñanse das maletas. Donde me poño? Por aquí. Mesmamente. Parece que vas ter competencia. Bueno. Xa te dicía eu que isto non nos iba a levar a ningún lado. Deixa de lamentarte e actúa. Vas daquel home e pregúntalle se quere un pouco de brillo nos ollos. Digo, nos zapatos. Mellor vai ti, que eres máis simpática. Eu xa estou cansado dos experimentos. E claro, non me haga que limpa botas e destas cosas onde pasan todos os días. Disculpe, señor, quere que lle limpie os zapatos? Pois verá, ahora mesmo non, que estou guardando as maletas. A miña señora e a miña irmá foron ao hospital. E ademais, penso que non lles chegou a hora. Grazas igualmente. Xa non me vou a preguntar que está a facer. Iso é un sorriso, é un enredo para os cativos. Métese esta lámina por aquí e listo. Contra, que ben soa. Nunca mirou este trebello. Queres probar? Se non é molestia. Non pensaba que se me daba tan ben. Ah, xa estades de volta. Mire, presente a miña señora Isolina e a miña irmá Palmira. E vostede é... Comerciño, para as filas. Xa está ligando para que lle merque un carrito. Non, ao contrario,
Estás ocupado, claro. Ai, que tontillo te me faz coa señora. Puxécheste colorada e todo. A túa idade. Homer. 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 Hai unha na que ben que me facías caso. O que non cría no amor. Que o amor era o elixir dos parvos, dicía. Os parvos como a ti. E logo que volveu ao oficio. Cousas da vida. O nunca sabe que vai ter que agarrarse. Pois a maña non a perdeu. Dalle ben xeito. E logo vostedes, máis e irmán, traballan para a señora Isolina. Sí, ele é a dona dunha fábrica de queixos. Ten moitos cartos. Nós cuidamos de casa máis da finca. Non ten pinta de rica. Quero decir, parece boa xente. Sí que é, sí. As cousas non son como parecen. As apariencias enganan. Homer, te tiro que te estás namorando, papá. Non hai verdade máis certa. Bueno, pois isto xa está listo. Que? Convenceulle? Totalmente. Nunca vira na miña vida uns zapatos tan resplandecentes. Que lle digo? Pois será, polo seu atrevimento non lle vou cobrar nada. E ademais, que sei un borrazo con vostede. Pois deixo polo menos que lle pida a Manolo que lle regale un carrito. Home, pois a iso non me podo negar. Sempre fui moi cantariqueiro. Que ben o pasaba en Cuba. Ali estaño todo o día cantando, bailando, tocando. Que ritmo teñen os condenados. Eles que cha-cha-cha, bótase sacando os puntos de moineira. Menudas mesturas facíamos. Xa me preguntaba eu de onde lle viña esa ten. Que me dera de sair de aquí e ver nunca. Agora un momento. Ala, outra vaca máis no vídeo. Certo por certo non cheirarei eu no que me queda de vida. Un carrizo, mira ti. Traballar por un carrizo. É por preguntarle como perdeu todo o canto tiña. Vaya no espírito empresarial. O mundo está máis repartido como pode ter esta inteligencia encardeada nun corpo de vaca. Estaba eu pensando nun refrán. Como é? Ah, sí! A xiada de febreiro mata a vaca manuleiro. Como que este ano non houve a sorte? Manolo, quería pedirche un favor. Poderías prestarme carrizo ese? E con limpabotas non me quero cobrar e sábeme mal deixalo así, coas mans baleiras. E ti pensas que fará así con toda a mão inteira? Aí logo vai ben un chorro. Ou digo eu, non será que quere que a señora lle quere ver un favor? Cala, Manolo, dalle o carrizo a señora e cala. Epa! A roupa esa parece que che dá dote de mando.
sopa de amor.